baixo o meu parecer, o obradoiro máis listo é onde imos coser. Agullas, dedais e tesouras e outras ferramentas con atención e siso e facemos as vestimentas. Pero como poden dicir isto? Estas son obras costureiras. Sen materia prima non meteríades unha xeira. E por iso que os cultivos son o problema principal. Claro, o algodón e o liño, pois podedes ser o chan. Dun arado ben levado, con paciencia e tesón, coas mans das persoas, do arado e o seu labor. Por isto, o taller de cultivos é o máis importante e principal. É que dá con nosas bombas que os parezca mal. Mira con eso que dixeches. Es algo atrevido, compañeiro, que sería sen os cultivos, sin o oficio de carpinteiro. Pois non vexo a ninguén sachando coas mans, e como un xastre sen mesa, quen ía poder cortar? Carpinteiros e tosir, con humildades a madeira, como é de facer sin agua nas cantareiras. Cancelar comedes, tomar esas bebidas, é de moita importancia que todos temos nas nosas vidas. E onde quería chegar eu, compañero queridinha, que sería de todos vós sen a restauración e a cociña? Porque para ben traballar hai que ter bo sustento, e grazas á restauración podemos cociñar o alimento. A todos nos gusta comer ben. Digo con seguridade. Aquí tedes a miña idea do mellor do obradoiro de verdade. Amiguiñas e amiguiñas, se está desatinada con todo este lerio que andan ben equivocadas. O mellor obradoiro de verdade é a nosa colaboración, o traballo en equipo e en tempo e ocasión. Con todas estas amistades é a mellor xeira para ter a felicidade. Vamos a ceder! Cunha cantiga por equipaxe. Subamos. E todas contentos. E todos contentos, nos veamos de viaxe.